Estamos en Adela, unha parroquia de Lugo onde conflúen os camiños. Hoxe e tamén en 1932, cando un grupo de galeguistas recibía aquí a Castelao. Recibíano para leválo a unha homenaxe de solidariedade, de reparación galeguista, logo de que o noso artista e político recibira unha dura crítica desde o xornal El Imparcial de Madrid. Un xornalista anónimo critica a Castelao polos seus problemas visuais. É certo que el sofre un desprendimento de retina en 1914. Tivo que operarse para evitar quedar cego. Castelao sempre vai convivir con problemas de visión, mais iso non lle impedirá ser un destacado debuxante. Algo que di moito do seu carácter, da súa fortaleza e da súa resiliencia. A fins de 1931 créase o Partido Galeguista e Castelao está aí. É un grande escritor de prestixio e de renome, pero ao mesmo tempo vai dar un pase trascendental que é a aposta política a partir de 1931. A obra artística e a actividade política de Castelao son faces ou caras do mesmo poliedro. Ele entende a caricatura, o debuxo humorístico, como un elemento de socialización da arte e, por tanto, de compromiso social. Todo o que facía era pensando sempre en Galiza. As súas intervencións nas cortes republicanas son sonadas, todas elas, porque poñen o dedo na ferida. Cando se debate a Constitución da República, produce o que eu creo que é a intervención estelar de Castelao como deputado, non? Que é a defensa da emenda sobre a oficialidade das linguas da Constitución da República, que dá lugar a un debate con nada menos que con Unamuno. Castelao contradí radicalmente a imaxe do galego sumiso e do galego adaptado ás ordes de Madrid. Tivo controversias, polémicas, ataques moi fortes. En realidade, estes ataques que aparecían na prensa conservadora, o que provocaban unha reacción que lles daba máis grandeza ás persoas atacadas. El defende o Estatuto de Autonomía para Cataluña, pero sectores de Madrid non ven ben esa descentralización. E como Castelao é valedor e defensor dos cataláns, pois alguén no periódico El Imparcial, asinando con un pseudónimo, métese con Castelao. Entón, unha maneira de agradecerlle a Castelao esa defensa de Galicia que fai nas Cortes, pois vai ter lugar unha homenaxe. O 19 de xuño de 1932 vai ter lugar en Lugo, con prólogo, por así chamalo, en Nadela, unha magna homenaxe das Irmandades da Fala, mesmamente, a Castelao. Castelao, a única homenaxe que vai ter en vida, vai ser en Lugo. Esta homenaxe é moi importante, porque é unha grande homenaxe de Galicia a Castelao. É un momento emotivo que fai que haxa unha especie de comitiva de recepción. A xente vais a chegar ás estradas por onde pasan os coches, por onde vai Castelao, para saudalo con bandeiras. En aquel momento os coches eran moi escasos, hai que concentrar, hai que poñer autobuses e van chegando de distintos puntos. Un punto de encontro deses autobuses e deses coches, deses automóviles, vai ser Nadela. En Nadela se xuntaban as xentes que viñan dende moi cedo, do sul, do norte e do centro, de toda Galiza. En Nadela, alrededor de 50 cadros das Irmandades da Fala, sacaranse unha foto con Castelao. Nesa foto normal que se conserve porque estaba o presidente da Real Academia Galega, Lugrís Freire. E veu Rodríguez Lapa dende Lisboa. O que lle encargan, bueno, que supoño que pediu el levar a bandeira galega. É a muller que aparece a súa dereita, que eu
é a única muller que aparece na foto, é a dona de Rodríguez Lapa. Ali está Otero Pedrallo, que é o seu gran amigo, Fernández de Riego, Manuel Beiras, Ramón Suárez Picallo, ali está Alexandre Bóveda, Ramón Vilar Ponte, Antón Vilar Ponte, Plácido Castro. E desde o Concello de Nadela en caravana se irá xustamente en coches cara á cidade de Lugo, non? De Nadela a Lugo había moi poca distancia, entón formaron unha caravana de automóviles que era unha manifestación galeguista que van a ir ata o Pazo Provincial. onde se fixo a homenaxe. Primeiro na Deputación. Quen realmente quen promove, quen organiza a homenaxe é a Deputación de Lugo. Está presidida polo pai de Pilar Vázquez Cuesta, Daniel Vázquez. Non é estritamente galeguista, é un home do republicanismo de esquerda que sí, que mira con simpatía o galeguismo, que está aliado co galeguismo, pero non é estritamente un galeguista. O presidente da Deputación entregoulle un álbum coas sinaturas das persoas que se adherían Un álbum que ten unhas tapas de prata que se conserva no Museo de Pontevedra. e máis unha placa recordatorio da convocatoria da homenaxe. Hai unha recepción no Salón de Plenos da Corporación Municipal. Ali fala o presidente da Diputación e fala o propio homenaxeado. Declara esa frase tan contundente que significa un pouco estar por riba de localismos, de sentirse galego químicamente puro. E posteriormente, unha vez que se celebrou ese acto no Pazo Provincial, ten lugar o banquete que se celebra no Hotel Méndez Núñez, onde entrarían só aquelas persoas que para as que tiña capacidade o hotel. Donde fora tamén a primeira Asamblea Nacionalista do 18. E outra vez, Lugo volve a ser protagonista do nacionalismo galego. Castelao afondará no seu compromiso político sendo unha figura central na defensa do Estatuto de Autonomía de Galicia. E parte desta loita, como non, tamén vai acontecer nestas terras lucenses.